non queremos, nin vamos a permitir e vamos a seguir loitando para que os aforros dos vigueses e das viguesas, dos galegos e das galegas, non sirvan para aumentar os grandes beneficios que xa ten a banca privada. Por eso, dende o Bloque Nacionalista Galego, nos opoñemos radical e absolutamente á privatización que se pretende facer da nova Caixa Galicia, a nosa Caixa Galega. E esta privatización, temos que dicilo claramente, ten dous culpables. Por un lado, o Goberno do Estado, que se prega unha vez máis aos intereses da banca privada, e logo ten outro culpable importante que é o Goberno da Xunta de Galicia. O señor Núñez Feijóo ten que exercer dunha vez por todas como presidente dos galegos e galegas, ten que opoñerse radicalmente a esta pretendida privatización da entidade financiera galega e ten ademais que exercer como defensor dos aforros dos galegos e das galegas. Polo tanto, Galiza hoxe ten ao BNG como único referente, como única alternativa para defender realmente os intereses dos aforros dos galegos e galegas.